Y cambiamos de tema ahora mismo aquí nas mañás de Marilú, porque pódese falar de todo agora mesmo na televisión. Que está pasando? Para todo isto, temos hoxe connosco o excelentísimo alcalde de Pazos. ¿Qué pasa? ¿Qué tal, Marilo? ¿Cómo estamos? Alcalde, ¿cómo estás? Aquí estamos. Ay, estás, Marilo, alcalde? Marilo, vente ahí, o Banco de Martorell, tracatrac. No, son amigos do programa. Tracatrá, No, son Como amigos. estará Jorge Javier, tracatrá. O sea que tú anuncias o Banco de... Martorell. Martorell. Banco de Martorell. Venga, Martorell, Banco de Martorell. Sí, señor. Porque tú, claro, tes os cartos ali, ¿no? Efectivamente, Hombre, teño claro. todos os meus cartos ali. Se anuncias Banco de Martorell, terás que ter os cartos no Banco de Martorell. Claro que Non vas a anunciar Voldan e andar por aí bebendo Estrella Galicia. Quer decir, as cousas tú tes que deberte ao teu patrocinador. Efectivamente, sí, eu E teño tes todos aí os a meus libreta de Banco de Martorell, do banco? Non, alcalde, non teño aquí a Ai, libreta. no, pero No. terás a aplicación do móvil. Bueno, pero non teño aquí o móvil ahora mesmo, alcalde. Dios mío, ¿no? Pues parece que, quero dicir, Marilú, onde, tú sabes, por ejemplo, que Jayoso vai parar de traballar porque xa, o sea, xa non quere cobrar porque non ten onde meter os cartos. Nin Banco de Martorell, digo, iso eu, iso el. Dixo mo amigo outro día Galloso, eu ahora traballo pero que non quere cobrar. Sí, sí. Ai, que ben estaba eu presentando a labranza. Bueno, alcalde, leva usted ao frente do Concello de Pazos Sí, señor. 37 anos. 36 Eso anos moi que anduven rápido. con maquinillo. Bueno, 37 anos. 36 anos con maquinillo, sí, señor. Hai quen di que está... Xa lle vai quedar a Manolo mañana a cafetería. E vengo do maquinillo. Seguro que non cuño un maquinillo na man a súa maldita vida, xa verás. Alcalde, por favor, atenda. Sí. Porque hai quen di que está coartando a liberdade de expresión dos seus veciños. Antes de nada, mostrarme unhas palabras moi serias e moi duras. Compañeiros de Venancio, compañeiros de realización de todos, xa que non vin ao ensayo, por favor, pedirme, poñería a pantalla cas letras porque nas vexo que non me acordo. Estamos trabajando en ello. Moi ben, gracias. Xa que non puiden mirar o ensayo porque estuve liado, pues por lo menos poñer máis letras ali. En Pazos, Sí, señor. en Pazos... En Pazos ahora mismo respírase. ¿Tú sabes que se respira en Pazos? Libertad, no. Libertad non se respira, alcalde. Purín. Estamos botando purín ahora en Pazos, respírase purín completamente, sí, señor. Dime. A ver, non me negará vostede, alcalde, Sí. que ganar as eleccións con un 100%... O 100% dos votos. 100% dos señor. votos, eso. Votou por min hasta a oposición. Hombre, Isto pero... venlle quedar duro, claro, non quería ao principio, Pero... 100% dos votos, sí, sí. É algo que chama a atención, non? Así de primeiras. Chama a atención moito porque, perdona que mire para a túa cámara, Non pode Mariló, mirar porque... para a miña cama. Que me cae mellor mirar para a túa cámara que mirar para a miña. Pazos é unha democracia como Dios manda, sabes? Non é unha democracia de que dice, é democracia, non, esta é democracia buena. Como a dos... Vas a ver tú máis que os chinos. Os chinos, Como os chinos? o chino ten unha democracia buena. Di un señor o que hai que facer e fai o resto todos igual. Esa é a Pero democracia. eso non é buena. unha democracia. A República China non é unha democracia. Non digo República China, digo todo China. Todo China. Como todo China. Joder, China que é? China é... China é China. No, China é Japón, Corea del Norte, Corea del Sur, Indonesia, India, Yakarta, todo eso é China. No. Corea é Que sí, Corea, Yakarta é que Yakarta. No, que é como en España. España, pero pues hai Extremadura, Canarias, Andalucía, tal. Pues está igual. Pero a ver, China alcalde. é Japón, Nueva Zelanda menos, pero todo é China.
Pero os ciudadáns chinos non... Ah, ahora pagaronse a túa tamén. Sí, os Madre que me ciudadáns parió. chinos Sí. non poden expresar a súa opinión libremente nunha urna, como pasa aquí. Bueno, os chinos xa ten unha cousa que é un avance criminal. En China non teñen DNI cada un. Hai un DNI en cada casa. Cando queres facer unha cousa, coño o DNI, levo. Da igual, coño un DNI para todos. Xa é outra libertad distinta que non hai aquí. Vale, entonces Sí, usted... señor, dalle un aplauso aí a Venancio que encendeu a máquina, joder mía. Pero pon o teu tamén, pero o teu sabe lo que tú tuveche tempo de ensayar. E non vou saber, eu sei todo, pero é por precaución. Vale. Vale. Dalle, Bueno. que tal, con chinos? Bien, entón usted, alcalde, asegura que non cancelou ningún medio de comunicación en Pazos como vimos últimamente en Estados Unidos. Home, pero eso é Donald Trump, non me vas comparar a mí con desgraciado de Donald Trump, por favor. Todos os veciños de Pazos Sí. votan por vostede Votaron por min o 100% De dos motu votantes. propio. Sí. Que voto? de motu propio, votaron. Moto non meto, que moto? Metes un autobús a votar, que moto? Bueno. Por que cree que ninguén votou na súa contra, Porque señor alcalde? estamos usando ahora mismo en Pazos a democracia real. Sabes como é? A democracia real. A de cara a cara, dar a cara. Cada vez que ve unha persona ca papeleta para votar, ali na urna, antes de votar, ábrese o sobre, sácase a papeleta e a cara e se ve por que está votando. Non pode ser así. Iso é democracia Eso de non é verdad. democracia, alcalde. Porque que non é democracia votar cada un que lle saia dos collós. Eso sí que non é democracia. Democracia é así porque vamos a ver. Claro, vamos a ver. A persona vai ca papeleta ali co sobre. Ábrese o sobre. Usted por quen vota? Vale? Porque outro día me votar un señor que votaba pola oposición cando lle metín ao fillo na biblioteca de Pazos, sin haber biblioteca en Pazos. E aínda quería votar polos outros. ¡Cortamos! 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 Que pasou? Como cortamos? Pero non era en directo. Cortamos a grabación. Teño unha mala noticia para o mundo do audiovisual. Donald Trump cancelou o formato. Cancelou este programa Donald Trump? Pero que lle fixemos nós a Donald Trump? Bueno, según analistas, levantouse coa man esquerda e está cancelando programas a diestro e siniestro. E caeu... Cancelou o programa, pues, que se pase por luar ali un momento. Pois este é un atentado contra a liberdade de expresión e quero que quede claro. No, pero vai por... Estou contigo, estou contigo. Estou Alcalde. contigo, vai salir o pueblo de Pazos a protestar todo. Agradezcolle moitísimo o seu apoio nestes Sí. momentos, de verdad, pero que sepades que ninguén nos vai calar a boca. Non é por eso, eu o ticket meu do taxi que vivo no taxi, que me paga a mí o ticket do taxi. É que vostede queda porque vostede é o invitado do novo formato que vai comezar Que hai un novo programa? Sí, o novo programa, bueno, As Mañás de Mariló, con todos... Poñede a cabeceira, se podedes, Marilú, ti... Pero... Sí, é o novo formato que é unha aposta da cadea. Sí. Muy bueno. Mariló, Muy buenas, alcalde. a sus pies. Encantada. Muy bien. Mucho gusto de que esté usted Aquí. en mi programa. Miguel Ángel Revilla, pregúnteme lo que quiera. Lo voy a Que hacer. sabe cousa Revilla, é o tío máis listo que he visto en mi vida. Todo lo sabe, todo lo entiende. Todo. ¿Le vas a superar? A Revilla. Revilla no hay quien lo joda. ¿Tú crees, Bueno, de todas formas vamos a arrancar esta nueva aventura televisiva preguntándonos precisamente si la libertad de expresión está en peligro. Y como ve, nos acompaña el famoso y controvertido alcalde de Pazos, Sí, porque usted está acusado sí, de prácticas sí, poco democráticas. sí. ¿Qué tiene que decir al respecto? Es que Sí. su forma de entender la política es bastante polémica. Avísame cando me toca falar a mí, por favor. ¿Está dispuesto a pagar ese precio? Que o por taxi defender non vou ese pagar, tipo- joder, que me teño o ticket do taxi para que me paguen o taxi. Como vou pagar o taxi? Pero también quiere el... No, hombre. No, quiero que me no le paguen estoy un taxi. diciendo que pague el taxi que le ha traído aquí a la tele. O Faltaría eslogan de más. Pazos nuevo é la democracia cara a cara. Dar la cara. Vamos a ver.
Su nuevo eslogan Cara a es cara. Pazos, la democracia cara Cara a a cara. cara. Bien. Quiero que me diga en qué consiste exactamente eso. Todo o mundo pode votar o que lle dé a gana, pero enseñando a quen vota antes. Libertad total. Entende? Pero ¿Sí o eso no? no puede ser así. Usted no puede saber lo que vota la gente, el voto es O secreto. voto é secreto. De feito, temos un, como se chama eso, que abres a cortina e metes ali. Sí, una Que cabinita. tapa a cortina a mitad para Una arriba na cabinita. máis. Eso es secreto Aí, y es privado. Eso é secreto total. A xente entra ali, que pasa? Que estou eu dentro vendo que papeleta collen. Eso é nada máis. Nada máis. Nada máis. Eso no lo puede hacer usted. No, nada máis, nada máis. Eso no lo puede hacer usted bajo ningún concepto. Ahora, entraba ahora Roy. Cortamos! Cortamos! Pero acabo de empezar. Pois non cortamos. Sí, cortamos, sí. Pero si estoy haciendo la Perdón. entrevista al alcalde. Que Donald Trump cancelou o programa. Otra vez. Usted unha Pero que- cousa, pero- antes de Sí. seguir, usted dase de cuenta Sí. que leva un traxe de cuadros. Sí, ¿no? ¿Sí o no? Sí, sí. Vale. Pódeme quitar esto, sí. No. Que Pero cancelou o programa Donald Trump. sí, cancelou o programa. Parece ser que, bueno, que pensa que Paco Lodeiro está facendo burla co tema do moreno, así tirando a laranxa. Estás poñendo a laranxa. Enfadouse e cancelou o programa. Entón, Sería que Donald Trump estuviera pero tan meu pendiente taxi de que este no pago. programa. No, vostede non se mova porque é o invitado, convidado do novo formato desta cadea. As novas mañás de Marilú, por favor, que entre a cabeceira. Hombre, no. Marilú, por aquí, por Vaya, favor. Hombre, Disculpe. no. Bueno, Pero- políticas. Benvidos e benvidas ás Vaya tío, novas estou me ma- mareando todo, Hasta eu. Joder. As novas mañás de Marilú. Aquí arranca un novo programa con un único compromiso, que é a información. Muy bien. Seguro que non se pode decir nada, señoras. Como? Non se pode decir nada, seguramente, Señor non? alcalde, non lle consinto que insinúe eso. Por Esta é qué? unha nova aventura televisiva donde a liberdade de expresión está por encima de todo. Ostras. Pero e pódese dicir... Pódese dicir calquer cousa, alcalde. Pero Pode dicir o que lle dé a gana, alcalde. Pero pode dicir, por ejemplo, arriba con el tiroliro li, abajo con el tiroliro lailo. Acaba de decirlo e non pasou absolutamente nada. O pode dicir Sancho Quijote. Quijote, Sancho. Pode Pois sí, decirlo, que? efectivamente. Pues non vou caer esa trampa, que aquí hai moito interés, aquí algo pasa. No, por aí no, alcalde, no. Pode dicir Por o que queira. aquí, e neste programa Está eu imos ter... dicindo que a boca pequena, Marilú? Neste programa imos ter libertad total. Pode dicir que Galloso non existe. Pode decilo, xo dixo. Non digo que non sea verdade, pero decir... Pero entonces no diga, pa que o di, Xa. entonces. Vale. O sea, pode dicir o que me dé a gana. Pode dicir o que lle dé. Falar do que queira. Do que queira. Calquera cousa. Do que lle dé a gana. Absolutamente. Absolutamente. Podese falar do que se queira. Do que lle dé a gana un. Do que lle dé a gana. Ostras. Pode usted falar do que lle dé a gana. Sempre que veña ao caso do tema do programa de hoxe, que hoxe imos falar das sudadeiras con capucha. Que opina vostede das sudadeiras? O sea, que agora non hai censura, podese falar do que lle dé a gana a Do un. que nos dé a gana sobre as sudadeiras de capucha. Sempre que seña da sudadera con capucha. Efectivamente. E un programa como este que dura 3 horas, van falar 3 horas da sudadera con capucha. Pois pouco me parece, alcalde, 3 horas de programa pa todo o que se pode falar dunha sudadera de... Pero, ¡Cortamos! pero unha cousa que iba a dicir eu. Pero 3 horas falando da sudadera con capucha, hai que ir pouco a pouco. É mellor primeiro falar solo do cordón este que leva a capucha por dentro para Pois podemos apretar. empezar por aí se quere, alcalde. Que pasou agora? Teño malas noticias para o audiovisual. Que pasa? Bueno, que pasa? O programa queda cancelado. Donald Trump. No, ordes de arriba. Pero vamos a ver, De arriba non. que aquí só se falou de sudaderas con capucha. Pero que non foi Trump. De arriba, do digo cho eu.
Pero que pasou? Que non falamos da festa do galo de Curral ou que pasou? Non, porque en galego non se di sudadeira, dise suaoiro. Digo Dice, eu. dice. Que sei.